o texto legal ineficiente, co consecuente retraso con respecto a outras comunidades. Esta lei lévase desenvolvido en prácticamente todas as comunidades autónomas do Estado. Ben, se pretende unha lei de máis calado, dende logo a reestructura ten que ser enorme. Imos explicar por qué. Nos consideramos que é pouco realista. É certo que un sector amplísimo, é certo que é moi complexa a regulamentación, pero non está feita cos pés na terra, dende o noso punto de vista. Imos explicar polo miúdo. Está pouco desenvolvida e, dende logo, hai unha perda constatable e preocupante da participación da cidadanía. Vostede fala de consenso. Nos afirmamos que non se consensou debidamente. Moi ben, enumerou con que grupos ou que sectores se comunicaron, pero nos sabemos que hai moitos sectores afectados que nin foron chamados, nin foron escoitados, nin foron, dende logo, non se estableceu ningún tipo de diálogo. Por poñer un exemplo, hai que falar da Asociación de Consumidores. É importante que a Asociación de Consumidores estea formando parte dunha lei porque afecta a moitísima poboación. Non se falou con moitísimos promotores e axentes implicados. Non se falou con ningún axente da chamada industria creativa, dende logo con ningunha asociación das industrias culturais, nin con moitas outras asociacións dos sectores do espectáculo. Obviamente faltan puntos de vista e nótase ben. E como se pode desenvolver con mínimos encontros de nivel técnico e político un debate pendente dende hai décadas, como vostede dixo. O ocio mudou moito, moitísimo. É imprescindible lexislar, crear un marco regulador coherente ca realidade actual e tendo en conta a todos e a todas os implicados. O sector do ocio medrou moitísimo, pero, señor Rueda, o ocio, non todo ocio é negocio. E isto é importante. Vostede soamente fala, e na lei soamente se fala dos aspectos mercantilistas. É certo que unha parte ten unha importancia económica enorme. Un 2% das grandes empresas, das grandes orquestras, teñen moita importancia económica. Teñen, por certo, un convenio dende hai moi pouco tempo. Pero hai outra parte que realiza outro tipo de actividades artísticas de transformación social, de expresión libre e gratuita por veces, as que non se poden gravar con trámites administrativos ou fortes sancións económicas. Todas elas deben estar presentes e ter voz tamén. Nunha situación de extenuante crise que deixou unha paisaxe desolada, devastada na estructura económica, social e cultural, a Lei de Espectáculos e Actividades debera ter unha función de axente actualizador relevante. Consideramos que non a ten, non hai recuperación, non hai un incremento, unha atención especial ás empresas con responsabilidade social, por exemplo. Outra cuestión, hai unha clave que é o equilibrio entre a seguridade, que é necesaria, o equilibrio entre a liberdade, que é imprescindible, e o equilibrio entre a convivencia. Cando falamos destes tres equilibrios, falamos de liberdade de pensamento, falamos de liberdade de creación, falamos de liberdade de expresión. E temos que ter moi en conta que este equilibrio se produza. Parece que a balanza está desequilibrada. Hai moitísima parte da lei que está moi pormenorizada, sobre todo no que se refire á cuestión sancionadora. Pero hai unha parte da lei que está esbozada sen desenvolver en absoluto. Entón, nós cremos que a cidadanía
é libre, libre para elixir a súa forma de ocio e de diversión. E os promotores de espectáculos para facer unha oferta ampla, sen máis límite que o respecto ás obrigas legais, por suposto, derivadas do interés xeral, por razóns de seguridade, convivencia e respecto aos dereitos das persoas. É unha lei, señor conselleiro, moi abstracta. Pretende equiparar, mete no mesmo bote espectáculos, un monólogo, unha actuación musical con grandes eventos dunha envergadura complexa. Esta premisa é errónea, pretender equiparar actividades sen ánimo de lucro ou únicamente recreativas ou simplemente de dinamización social que cumpren unha función clave na socialización das comunidades. Pero, bueno, a norma deberá ser moi cuidadosa para diferenciar que tipo de actividade estamos tratando. Hai que dicir que a lei xa no comezo, no arranque, carece de definición. Hai falla de definición. Non se define claramente que é un espectáculo público, que é un espectáculo ocasional, extraordinario, actividades recreativas fixas ou eventuais, establecementos públicos, instalacións, espazos abertos, titulares do establecemento, organizadores, artistas, intérpretes, executantes. Hai un problema ca exclusión e ca inclusión, con quen debe estar. Non vale. Cando vale todo non vale nada. E non valen as mesmas exixencias para un evento grande que para unha actuación pequena. A indefinición, por poñer un exemplo, inclúe actividades artísticas e culturais sen ánimo de lucro, na categoría de espectáculo público. Isto é desproporcionado e lesiona dereitos tamén, non permite a expresión libre e gratuita. A lei non exclúe actos organizados por grupos cívicos e pon en perigo grupos pequenos e os espazos intermedios. Os espazos intermedios son necesarios para que moitas persoas que queren achegarse ou adicarse á cultura nas súas múltiples variantes poidan dar os seus primeiros pasos ou achegarse a localidades que outros eventos non chegan, ou equilibrar ou evitar a fenda entre o rural e o urbano, eliminar esas fendas debera estar. É incrible, é case clamoroso que este tipo de actividades estean incluídas na categoría de espectáculos públicos, xa que se pode confundir gravemente a súa natureza e condición artística e cultural de creación co coñecemento libre. Por outra banda, non se prevén outro tipo de cuestións, como por exemplo, non se teñen en conta algo que para nós é fundamental. A lei é moi restrictiva. Cando falábamos do equilibrio entre a seguridade, a liberdade e a convivencia, creemos que esta lei podería recoller moi ben parámetros que teñen que ver cos principios. Cando facemos emendas á totalidade, referímonos claramente e, sobre todo, á filosofía da lei. As outras cousas poden ser modificadas puntualmente, pero detectamos unha amalgama de insuficiencias e da absoluta necesidade dunha lei que realmente valore as diferenzas da nosa comunidade con respecto a outras e dea satisfacción aos problemas que se plantexan na actualidade e que se asente en principios que realmente fagan fronte á evolución da nosa sociedade. Falamos, por exemplo, do equilibrio entre eses tres principios e que a liberdade de creación, pensamento e expresión estea contemplada. Non só a seguridade, tamén as outras. Dotar, creemos que no principio da lei debe estar como algo esencial, dotar de protagonismo a cidadanía, asegurando que a regulación non constriña as liberdades, facilitar as persoas titulares e organizadoras de espectáculos e actividades recreativas o exercicio da súa actividade de maneira que soamente se suxeiten a licencia ou
autorización aquelas que obxectivamente o requiran. Vostede falaba tamén dun consello ou dunha comisión. O Consello, a Comisión, está sen desenvolver. Non se sabe quen vai formar parte. Fala simplemente de ter en conta a FEGAN, os concellos e municipios, pero, bueno, a arela regulatoria non debe amordazar as liberdades esenciais. Creemos que son tamén ferramentas que necesitamos no dereito ao acceso. Falou da adaptación á normativa europea. Ben, sí, é certo que está adaptada a normativa europea, sobre todo no que concerne, e non pode ser de outra maneira, o tema mercantil. Pero hai que dicir que todo non é mercadoría. Hai que dicir que todo non é especulación, ocio e negocio. Non todo ten que estar supeditado á dinámica do mercado. A expresión artística e cultural ten outra dimensión e hai que contemplala. Cando se fala a nivel europeo da mínima intervención e simplificación administrativa, a nova lei debera establecer un réxime xeral de comunicación en actividades recreativas, pero a solicitude, por exemplo, de licencias ou autorizacións só deberá ser necesaria cando se trata dunha actividade que se enmarque dentro de unha actividade de risco importante. Tamén falou, con respecto, perdón polo chouto, pero quen vai regular a comisión? Quen a vai conformar? Que representatividade terá? Cal serán as súas funcións? Non debera existir un Consello que funcionase como órgano de coordinación e cooperación interadministrativa de participación pública ben estruturado? Como simplemente se esboza? Isto é indeterminación, isto, igual que outros elementos da lei, deixan unha ampla marxe de inseguridade xurídica, moi ampla. Para incrementar a seguridade xurídica, a lei precisa que actividades que fican incluídas na aplicación da lei estean establecidas quen está dentro, quen está fora. E isto non se apreza. A súa lei é moi abstracta, moi pouco concreta, é moi extensa, non por extensa é exhaustiva, non por extensa é realista, e si detalla un catálogo amplísimo de infraccións e sancións, amplísimo, cunha falta de proporcionalidade incrible, sobre todo se facemos a comparativa con outras comunidades autónomas. O sistema de sancións é enorme. Dende logo, hai moitos axentes non consultados por vostedes que demandan unha adecuación real da normativa aos criterios básicos da norma mercantil, neste caso o Código de Comercio, a hora de definir o que é un establecemento público, porque non está definido. Nas definicións non existen as discriminacións entre que é un espectáculo de grande formato de pequeno. Tampouco ten moito sentido que a Consellería asuma esa fiscalización de todo o que se vai facer. É bo que se fiscalice, pero sería máis lóxico neste estado de cuestións que se encargase dos eventos multitudinarios, non dos pequenos. Para iso existen os concellos e aí ten que haber unha regulamentación homoxénea. Hai que salvar de perigo de gravar con trámites administrativos e sancións económicas actividades que nada teñen que ver ca oferta de espectáculos e actividades recreativas, senón ca creación estética, ca educación, co libre exercicio da crítica intelectual, a produción e o coñecemento colectivo. Nada se di desta franxa social para nós de primeira necesidade. Ben, para rematar, dicimos que necesitamos outros camiños, unha exixencia de comunicación diferente previa á autoridade administrativa competente como por parte das administracións, moitísimo máis áxil, moitísimo máis
sinxela e, dende logo, salvagardando os dereitos de acceso e, sobre todo, o dereito de acceso á cultura que vostedes nestes últimos anos tan duramente teñen castigado con recortes brutais e con consecuencias evidentes. Máis nada. Gracias, señora Cuña. Rolda de grupos parlamentarios.